Esta é a capela da Irita ou do Espiño. O adro posúe uns particulares sentadoiros apegados á parede que o delimita. Campo abaixo érguese un cruceiro cun curioso capitel invertido. Cada 22 de setembro celébrase a romaría da Virxe da Irita. É costume que o día antes a capela sexa limpada polas mulleres de máis anos do lugar. Subindo pola estrada uns 100 metros, chegamos á Fonte Santa. Na frontal superior, unha placa leva a lenda ano 1984, mandada construir por Josefa Fondo Vidal de Iñaño en honor a la Virgen del Espiño y Nuestra Señora de la Irita. Arredor vense os panos estendidos todo o ano. Otero Cebral recolleu toda a maxia que encerra esta fonte. Os seus poderes de curación de verrugas, o cambio de cor das súas augas durante un instante en San Valentín, ou a lenda que di que en San Xoán a fonte tórnase enmeigada xa que sae o demo envolto en lava do inferno. A carón do rego de Anos está o castro de Anos. Conta a lenda que alí vivían mouros. Na remisqueira encóntrase a casona de Rellán. No lintel da entrada aparece a estrela de David con flor inscrita e, á súa dereita, unha rasqueta sobre tenaces. Esta casa de turismo rural, o Sastre de Anos, foi antano unha taberna onde ensaiaban, alá polos anos 20, os gaiteiros e o célebre acordeonista de Anos. Esta é a igrexa parroquial de Santo Estevo de Anos. A fachada e espadana de 2 vans son do século XVIII. Salienta polos 7 canzorros que se conservan no muro sur da súa ábsida cadrada. A aldea da Ermida debe o seu nome á capela de San Roque que se ergue baixo unha centenaria carballeira. A súa existencia resístrase dende a Idade Media. A capela maior está a maior altura ca nave. Fronte á capela érguese un fermoso cruceiro con cruz esculpida polas 4 caras. As santas laterais miran cara a Ermida. San Roque é abogoso contra a peste. As augas da súa fonte nun beiral da Carballeira son bo remedio para o mal de cabeza e as doenzas dos osos. Rematamos a visita a Anos na Enfesta, lugar onde hai varios muiños e un salto de auga.